Organizada polo Club Natación Ribeira en colaboración coa Federación Galega de Natación e o propio Concello, este vindeiro luns 15 de agosto terá lugar a 27 edición da Travesía a Nado Praia de Coroso. Sería o 15 de agosto na Praia de Coroso, ás 11 da mañán. Os dorsais, por favor, tamén pedimos un pouco de puntualidade, dime aquí desde a organización, para a recollida de dorsais de 9:30 a 11 menos cuarto da mañán. A cita será ademais puntuable para o Circuito Galego de Augas Abertas da Federación Galega de Natación. Temos unha participación bastante boa, casi rondamos o 95% das previsións que tiñemos establecidas, unhas 125 personas, estamos aí cerca deles. E nada, as probas, como saben, dixen, é unha travesía de augas abertas, que está incluída dentro do circuito de Galicia. Como sempre, a participación e a ilusión que afrontamos é moi grande. A proba na que se agarda unha participación próxima aos 125 nadadores incluirá distintas categorías e distancias en función das idades. Consta de tres distancias, que sería de 400 metros para os máis pequeños, que sería del 2011 a posteriores, outra de 1250, que sería popular y para otras edades, y después la última, que sería 2500 metros, que sería para máster más la prueba élite. Dentro de los nadadores que vienen hay que destacar a los dos primeros clasificados, tanto masculino y femenino, que son Lucas Costa, en masculino, y Alba Ortiz en femenino. Y después también vendrían dos triatletas internacionales, el ribeirense Jorge González e Antón Ruanova. Como edicións anteriores, a travesía servirá tamén de homenaxe a dous excompoñentes do club, Jesús e Vicente, xa falecidos. Ese memorial a dous deportistas tamén que estiveron sempre moi vencellados ao clube, como son Jesús e Vicente, e que creo que non hai mellor xeito de gardarlles ese recordo pois que nadando nunha playa como a de Coroso e poñendo en valor o que é tamén un deporte náutico. Dende a organización quixeron tamén agradecer o apoio das distintas empresas e casas comerciais que colaboran coa proba.